eu solo me queda agradecer moi fondamente a organización por este acto tan fermoso que nos permite no día de hoxe poder compartir experiencias, poder ao redor dunha mesa intercambiar as nosas vivencias, o noso día a día, as nosas pequenas e grandes cousas. Creo que é moi emotivo e é maravilloso poder facelo. Por outro lado, gustaríame seguir animando a que este intercambio que hoxe estamos tendo ao redor desta mesa, que o continuemos no día a día, nas pequenas e nas grandes cousas. Creo que todas e todos os que estamos aquí compartimos de que non é posible manter un país, non é posible acadar un futuro para a nosa nación concebíndoa como unha poboación en torno ao eixo atlántico e como un país totalmente deserto e deshabitado. E para ese compromiso, para volver a sentar poboación no medio, somos imprescindibles todos e todas as persoas do país e todos e todas as persoas que estamos hoxe aquí e moitas máis. Entón, a mí gustaríame animarvos a que sigamos dando este debate, estendendo o debate pola necesidade de recuperar o medio rural, en defender as reivindicacións sindicales e políticas neste camiño, pero tamén o noso compromiso nas pequenas cousas do día a día. Porque eu acostumo a decir, e gustame repetilo neste foro, que os nacionalistas e a xente de esquerdas temos moita teoría, pero ás veces temos moi pouquiña práctica, non? E moitas veces actos tan insignificantes como a compra de cada día son fundamentales para levar adiante, para contribuir a esa gran loita que queremos levar adiante todas as cousas que estamos aquí. Entón eu quero animarvos tamén a esa reflexión personal e individual de que facemos cada día, en que gastamos os nosos cartos, porque facer a compra da comida non é un acto inocuo, é un acto tremendamente político. Os nosos cartos poden beneficiar as transnacionais que arruínan e asolan o país, ou poden beneficiar os labregos e labregas do noso país, o pequeno comercio, etc. E podemos seguir facendo a reflexión. Entonces, nada, eu a modo de despedida, solo eso que, ademais das grandes batallas ou pequenas batallas nas que estamos metidos, nos grandes debates ideolóxicos, que reflexionemos tamén un pouquiño no noso día a día. Nada máis, moitas gracias unha vez máis, e bueno, seguiremos nos vendo no día a día e na batalla.